tal, como estades? Benvidos unha semana máis a última xa Amor a dos Toques, esta sección multimedia de fútbol en Lugo e de fútbol en Ourense que comezou co confinamento na que falamos con adestradores de porteiros, con directores deportivos, con psicólogos e hoxe teño comigo unha compañía inmellorable porque están con nos dous xornalistas de primeira, Diego Díaz, o creador de todo isto. Diego, que tal, como estás? ¿Qué tal? ¿Cómo estamos, Manu? Está tamén Iván Calaza. Iván, como estás? Que tal, Manu? Moi boas, encantado. E hoxe un protagonista, eu penso tamén que inmellorable, porque é o presidente da Real Federación Galega de Fútbol, Rafael Louzán. Como está, presidente? Pues nada, aquí estamos moi contentos de estar con vos e a vos a disposición e de todos aqueles que nos queran seguir, o sea que encantado. Agradezco, por suposto, de corazón ao presidente da Real Federación Galega de Fútbol, que imagino que ten uns días de auténtica tolemia con todo isto, que este hoxe con nós, que dedique un ratiño aos espectadores de fútbol en Lugo e de fútbol en Ourense. O primeiro, presidente, imagino que foron 3 meses moi duros, meses dramáticos. Agora, por fin, afortunadamente, estamos vendo a luz ao final do túnel, pero houve algún momento especialmente difícil durante a pandemia? Algún momento no que o presidente da Federación vixe o tema especialmente negro? Bueno, sobre todo empezando xa incluso polo personal, ¿no? O sea, no personal, a verdad que se vivían situacións, claro, como nunca antes habíamos vivido unha cuestión semejante, pois para todos eu creo que nos trasladaron preocupación, como era normal. Aí está a demostración do mismo con, pois non sei a cifra agora xa, non? Pero cerca de 30.000 fallecidos en este país nos di claramente que é o que aconteceu durante todo este tempo e todavía o que sigue acontecendo en este momento. Agora hai que decir que Galicia en concreto pois foi a primeira a que mellor fixo os deberes durante todo este tempo e do cual nos sentimos moi contentos todos os galegos, como non podía ser de outra maneira, e ojalá así se vaya producindo esta nova normalidade no resto de España, pois con, eu diríamos, con días que lle falten a outras comunidades no que é o territorio español. E polo tanto, bueno, xa digo, eu creo que vivimos algo que non vamos a olvidar nunca. Non sabemos todavía o que vai a durar esta situación que necesita normalizarse e que todos poidamos volver bueno, neste caso, a poder xogar ao fútbol, a disfrutar de deporte, aparte de fútbol de outros, e tamén da vida cotidiana con toda esa normalidade que vivíamos antes, ¿no? Por lo tanto, bueno, pois eu tuve unha esperanza en que unha solución ya íbamos a encontrar. Hoxe en día, decir que me sinto con todo o equipo da Real Federación Galega de Fútbol, desde empleados e tamén a propia xunta directiva, pois e todos os clubs de Galicia contentos de haber tomado unha decisión que non era fácil para nós. Eu sabía que e entendía que deberíamos esperar todo o que dese de sí esta difícil situación que estábamos vivindo, pero que había que esperar a tomar a decisión final, e porque eso, como todos sabedes, foi cambiando, foi mutando día a día, e creo que canto máis alargáramos a decisión, iba a ser unha decisión moi meditada, prudente e, sobre todo, responsable, ¿no? E finalmente acertamos, ¿no? E acertamos non só a nivel de Galicia, sino tamén a nivel de España e por lo tanto, bueno, pues eu creo que ahora é para sentirse satisfeitos. Solo darvos un dato, que Galicia ten 5.500 equipos e dos 5.500 equipos que ten, solo 14, despois da resolución final que fixo a Real Federación Galega de Fútbol, o seu comité de competición, avalado primeiro porque falamos con todos os clubs de Galicia, pois só houve 14 reclamacións. 14, ahora mismo, como digo, que eu creo que é unha noticia que todavía eu creo que nadie ten encima da mesa porque terminou ayer ou anteayer o plazo, e, polo tanto, eso di claramente que, independentemente de que poder haber alguén máis que o quixera facer, pero finalmente decidiu non facelo, pero di claramente que a satisfacción foi generalizada. E, sobre todo, tamén me quedou unha cousa que foi cando se emiteu a resolución do Comité de Competición, foi o que trasladamos a moitos povos de Galicia foi como o premio de un sorteo de lotería de Navidad, donde moitas vilas, povos pequenos e grandes de Galicia, pois de alguma maneira celebraron, casi na intimidade, pero con alegría interior, ese ascenso de categoría que lle tocou a moitos equipos de Galicia,
Polo tanto, bueno, pois é certo que tamén había aqueles que pasa igual que co premio da lotería, non? Que se podría decir, no, eu teño todos os números menos o último, que o premio gordo acaba en 5 e o meu acaba en 3. Pois claro, é que a pandemia chegou o día 14 e parouse aí a Liga e polo tanto, bueno, pois así foi como foi, non? Pero en todo caso, xa digo, tamén desa resolución estamos moi contentos porque falaron os clubs de Galicia, falaron a inmensa maioría e, como digo, solo 14 reclamacións de 5.500 equipos que temos en Galicia. 5.500 equipos, 1.300 entidades, pero 5.500 equipos e solo 14 reclamacións. Pois unha moi boa nova, sen dúbida, que conta o presidente. Dicía tamén, Rafael, que estamos vendo a luz ao final do túnel no futbolístico, porque volveu a primeira, volveu a segunda, e vai volver a terceira con esa fase de ascenso. Podemos comenzar falando desa categoría, porque semellaba primeiro que ia haber dous grupos de 12 por cremalleira. O primeiro ao grupo 1, o segundo ao grupo 2, o terceiro ao grupo 1, o cuarto ao grupo 2, e así sucesivamente, para equiparar un pouco o nivel, pero contábamos, compañeros da Voz de Galicia esta semana, que finalmente semella que vai ser por proximidades xeográficas os grupos, non, presidente? Bueno, vamos a ver, eso foi o primeiro, primeiro que recordar que esta categoría de ámbito nacional, aínda que administra a Real Federación Galega de Fútbol, non? Pero as competencias exclusivas, ademais, son da Real Federación Española de Fútbol e, polo tanto, o primeiro que nos trasladaron desde Madrid era que, a efectos de segunda B e terceira, por eso trasladei tamén a ver cal era a impresión dos clubs de Galicia, de que querían facer pues, ese reparto de grupos ou de subgrupos para a temporada 2021 de maneira valorando os méritos competitivos ou deportivos, neste caso, da temporada anterior. E como se faría? Pois con ese efecto cremallera, como ben explicabades, pero eu xa lle había manifestado que Galicia non iba a estar moi de acordo. Eu, de todas maneiras, trasladeino para ver cal era a impresión, porque sí é certo que hai algún equipo en Galicia que bueno, que ao mellor lle pode gustar esa opción, non? Pero a maioría, xa vos digo claramente que non. E que pasa con isto? Ou por que sale esa proposta? Porque, claro, Galicia ten 4 provincias, Castilla e León ten 8 ou 9 e demais, pero, claro, hai provincias ou, de alguma maneira, regións que teñen unha sola provincia. E como pode ser Murcia, como pode ser Rioja, como pode ser Navarra, como pode ser Cantabria, que aí van a facer o efecto cremallera, ese reparto cremallera. E entón querían facer en todo o territorio nacional. E dixémoslle, oye, pero que Galicia non está de acordo, non vai a estar de acordo en eso. E finalmente o presidente Luís Rubiales accedeu a este planteamento que Galicia lle trasladamos e, como veredes, seguramente, pois isto habrá que ter unha reunión con todos os equipos de terceira división, que todavía non tuvemos unha reunión para isto, pero se fai un reparto territorial, norte-sur, máis ou menos, como é a regional preferente, pois casi queda perfecto, curiosamente, casi queda perfecto, non? Por lo tanto, o presidente o que me trasladou é que se Galicia, se a maioría, o sea, se hai 2/3 dos clubs de Galicia que queren un reparto territorial, en principio, a española, en principio, reitero, non debería poñer ningún tipo de problema. No que é cuestión de segunda B, vamos, o que lle pedimos tamén os 4 clubs de Galicia, vamos a ver, finalmente, serán 5 como mínimo para o ano que ven, pois a ver como quedan, polo menos que queden os galegos, o que lle trasladamos tamén é que os galegos que queden no grupo donde estén todos os galegos, me refiero. Hai 5, vai haber 5 grupos, como sabedes, e, polo tanto, pedimos eso, non? Vamos a ver finalmente que é o que sucede, pero, en todo caso, hai, como digo, posibilidades de que eso tamén sea así. Na segunda vez deste ano, Galicia ten o peor grupo posible dos que alguén houbera pensado. Tócanos, como sabedes, Madrid, Baleares, Canarias, Melilla, o sea, o peor, non? É certo que non o gestionou a Federación Galega de Fútbol, o gestionaron os clubs directamente e, claro, se quedaron solos nesa gestión porque entendían que mellor que o querían gestionar eles e, ao final, foi un fracaso, non? Por eso quero que este ano a gestión a leve a Federación Galega, neste caso, coa propia Federación Española de Fútbol. Diego, Iván, imagino que tedes tamén as vosas preguntas, non, para o presidente. Dalle, Iván.
Nada, falando un poquinho da terceira división, xa que estamos falando un pouco dela, estes días, bueno, producironse aí novas que teñen que ver ca provincia de Lugo e ca provincia de Ourense. Por un lado, presidente, queríamos falar tamén un pouco do tema que saltou en Lugo destes últimos días. Bueno, finalmente, ese novo equipo, o estudiantil, que lle pertencía esa praza, que ao parecer pois ese convenio, ese trasvase dese día a Santiago para xogar tamén co Vista Alegre, saltou a nova nos medios doutro equipo en Lugo que tamén parecía que tiña unha proposta para chegar a terceira como era o Pol. Quería falar un poquinho diso. Non sei se na Federación teñen constancia de que o Pol pois tentou, non fixo esa proposta, se era posible ou non, porque tampouco entendemos exactamente. Sí que se pode comprar unha praza, non se merca, é algo que ten un valor, non ten. Como funciona un pouco isto, presidente? Vamos a ver, este é un acordo entre partes, en primeiro lugar. Sí é certo que eu tiña constancia de que o Polvorín estaba interesado en esa plaza, pero ese é un acordo, como digo, entre partes. Esta plaza lle corresponde porque así o decideu a Justicia e lle correspondía a esta entidade que se chama Estudiantil, tiña base no municipio da Estrada, na provincia de Pontevedra, e, polo tanto, bueno, pues, finalmente, pola información que nos chega, nos non temos aínda, quero recordar, porque o secretario non o trasladou todavía, documentación oficial, si está nos medios de que, finalmente, parece ser que se irá para un acordo co Vista Alegre de Santiago. Bueno, Galicia, neste caso, o ano que ven, probablemente teña pois 24 equipos, 23, 24, bueno, porque dependen, de alguma maneira, os que suban, bueno, suban, neste caso, de terceira a segunda B, un fijo, dous posible, pero moi difícil, e, por lo tanto, bueno, estaremos aí, non? Entón, neste momento, xa digo, sei que, polo que poden ver tamén, hai algunhas queixas, vin nos medios, algunhas queixas do equipo do Polvorín polo trato e tal. Do Pol, é o Pol. O Pol, exactamente, o Polvorín é outro. E a verdad que nós aí non podemos entrar, non? Nos é unha cuestión que negociou, vamos, sei que a Secretaria General se lle preguntou como é o formato, a autorización final a ten que dar a Federación Gallega de Fútbol, pero tamén a Real Federación Española de Fútbol para ese acordo e demais. E, bueno, vamos a ver, todavía hai plazo pendiente e, vamos, o sea que, en principio, eso é como finalmente será, xa que, xa digo, o estudiantil como tal, pois non será quen compita, será outro equipo que en este momento, pois, porque teñen ese acordo entre as partes, non? Pero é todo o que eu podo comentar e vos podo decir en este momento, non teño tampouco máis información. Dicía vostede 23, 24 equipos, entraría nesa terna o Boiro, porque en un primeiro momento díxose que sí que podía ascender, pero parece que a Federación Española, por as informacións que sacaron os medios últimamente, tirou abaixo esa opción. Sí, nós estamos intentando que o Boiro, porque entendíamos que tamén lle correspondería, porque se crea unha vacante automáticamente, ao subir o Compostela, o equipo que suba, se crea automáticamente unha vacante, non? Unha ou incluso dúas. Entonces, se se produce unha vacante habitualmente, ao haber unha vacante, ou dúas, neste caso, arrastra o equipo de preferente mellor ubicado, despois dos ascendidos directamente. Curiosamente, nese sentido, o mellor ubicado por coeficiente ou porque se discute no campo, que tamén habría que velo, sería, neste caso, o Club Deportivo Boiro ou Areas, de Puentareas, que deberían delucidalo entre ambos, e se fora por coeficiente final, parece ser que o tendría o Boiro, non? Nos entendíamos que esa plaza había que loitala, porque era unha plaza máis de categoría nacional para Galicia, pero está moi complicado en este momento, porque, claro, entenden que si é certo que existe esa vacante, pero tamén entenden que como non hai descensos e houve unha variación sustancial neste caso, no que vai a ser a composición definitiva e na resolución que non se pudo rematar a competición no campo, pois esa variación sustancial
provoca que, de momento, non teña posibilidades o Boiro, porque ademais estaríamos no mismo caso que en 5 comunidades autónomas máis de España. Son Castilla y León, Madrid e algunha outra comunidade máis, non? Por lo tanto, vamos a seguir peleando, pero xa digo que non está nada fácil. Outro tema candente, outro tema de actualidade, a fusión ou o principio de acordo que anunciaba Gonzalo Pérez Jácome, o alcalde de Ourense, entre Ourense Club de Fútbol e Unión Deportiva Ourense. Non sei como veo o presidente da Real Federación Galega de Fútbol esta intención do alcalde de Ourense de fusionar ambos clubes que agora mesmo están na terceira división. A ver, home, eu creo que todo que se traballe para facer algo máis grande, pois eu sempre me gusta valorar positivamente, non? Non conozco en profundidade o traballo feito hasta ahora en esa posibilidade de fusión, pero, bueno, xa digo, Ourense como ciudad pois se merece un equipo nunha categoría superior, sin duda. Foi unha pena a desaparición en aquel momento do Ourense e, por lo tanto, bueno, pois todo que vaya encamiñado a facer algo que a ciudad se merece, pois desde a Federación o vamos a valorar sempre positivamente, non? Pero, en todo caso, xa digo, creo que queda camiño por recorrer. Hai un equipo Ourense Club de Fútbol en este momento con plaza para xogar ese Playoff Express e a ver finalmente como queda, non? É curioso que a provincia de Ourense agora mesmo ten 4 equipos en terceira división, 2 deles, en este caso, van a xogar o Playoff, a pesar de que, bueno, sempre se dice que as provincias de Coruña e Pontevedra pues, teñen un potencial maior por volumen de equipos e de población, pero, curiosamente, Ourense se leva a palma en esta ocasión e, como digo, habrá 2 equipos xogando ese playoff, que son o Ourense Club de Fútbol e o Club Deportivo Barco, non? O cual, bueno, pues eu creo que hai que reconocerlle o seu traballo, ben feito por ambas as entidades e a ver finalmente que acontece. Por certo, que está moi pendente... Sí, nada, adiante, mano, sí. No, dicía Iván que falaba do presidente dese Playoff Express, están evidentemente as 4 aficións moi pendentes desa cita en Balaídos e moi pendentes tamén de se pode haber público. Falan de que a partir do 29 de xuño nos estadios de primeira e segunda podería haber xa en torno a 1/3. Está previsto tamén que o 18 de xullo creo que comeza esa fase de ascenso express en Balaídos. Vai poder haber público tamén nesa fase de ascenso de terceira a segunda B? Bueno, esa, de alguna maneira, eu expreso sempre o que sinto con moita facilidade e a verdade é que tuvemos varias reunións cos clubes de terceira e, en este caso, varias tamén cos clubes de terceira que van a xogar o playoff. Tendremos algunha máis durante os próximos días, pero quedei moi contento de que hubiéramos chegado a un acordo con tanta facilidade. Da proposta que lle trasladou a Federación Galega aos clubes, e que incluso nos felicitou a Española tamén, o propio presidente Luis Rubiales nos decía que enhoraboa por chegar a este acordo de consenso e por tamén poñer en valor pois un campo de primeira división con todos os protocolos sanitarios previstos para disputar os partidos da Liga e tamén para disputar este playoff, non? Por lo tanto, probablemente somos un modelo único en España, pero que ademais conta co consenso dos 4 clubes que están encantados. Encantados, en primeiro lugar, e en segundo lugar, esta ubicación é a máis próxima dun estadio destas características para os 4, a pesar de que o Barco, como saben, está máis lexos, pero é a mellor posible. Terceiro, é un premio para as entidades, para as 4 entidades históricas xogar este playoff express en Balaídos. Cuarto, é un premio para todos os xogadores que van a xogar ese partido ou eses 2 partidos en Balaídos. E quinto, tamén teño que dar as gracias desde aquí ao Real Cruz Celta polas facilidades todas que nos deron para que isto poida ser posible. O sea que todo, como digo, cando é así, a verdad que é para sentirse ben, por dicir, oye, finalmente logramos isto porque entendíamos que era o que realmente queríamos e esperamos que todo pois concurra para que, de alguna maneira, salga con éxito, independentemente que non nos podemos meter en quen sea o que, de alguna maneira, se leve a plaza, porque eso xa tendrá que xogar no campo, pero a verdad que o balance é extraordinariamente positivo nese sentido. Tamén a maiores, en relación ao que decía Manu ahora, pois está pensado, porque esta proposta nace pensada en eso, en que se houbera a posibilidad, e se esa posibilidad non la dan as autoridades, de que podamos incorporar unha parte importante das aficións de cada un dos equipos a ese estadio de Balaídos, non? Creo que o estadio
reúne condicións como para haber esas normas de seguridade e sanitarias tamén para que poida albergar público. Por lo tanto, sumado a isto, temos tamén a seguridade de que a propia Televisión Pública de Galicia vai a poder ofrecer estes 3 partidos en directo pola súa canle, aparte da venda cadena Funters, que ten un acordo coa Federación Española de Fútbol, pero nós tiñemos tamén un acordo xa coa Televisión Pública de Galicia e, por lo tanto, creo que están todos os ingredientes para que sea moi atractiva, algo histórico, porque nunca habíamos vivido tampouco nada como esta fase final de Playoff Express e, por lo tanto, bueno, pues ahora que Dios reparta suerte. Pois quedaremos pendentes a ver se finalmente podemos ter a esa opción, porque eso significará tamén que as cousas van ben, se hai a opción de meter a xente en Balaídos. Rafael, falando xa un pouco de cara á temporada que ven, deixando un pouquiño aí ese playoff que será o peche final aí a esta temporada, manéxanse algunhas datas? Hai algo que podamos saber de cando se podería volver a xogar o fútbol afeccionado en Galicia? Bueno, eu polo que escoitaba ayer, a previsión do fútbol profesional era volver a mediados de setembro. Os datos e as cifras que está manejando a Federación Española de Fútbol sería volver en outubro, nos primeiros días de outubro. Pero que pasa? Que todo isto que estamos dicindo ahora, como sabedes, como as cousas van cambiando de maneira moi rápida, pois igual o que estamos dicindo ahora, igual cambia e nos adelantan a fecha de comenzo, non? Pero todo parece indicar que está previsto para o mes de outubro, non? É certo tamén que un ingrediente que eu ayer falaba e valorábamos coa xunta directiva da Real Federación Galega de Fútbol, de que a próxima temporada non debería ser máis larga que unha temporada normal, a pesar de que en cada un dos grupos de competición hai máis equipos, especialmente se miramos hacia arriba, non? E, por lo tanto, hai que facer subgrupos, como se ten comentado. Daí que vamos a ver se non hai rebrotes desta pandemia e nos deixa xogar a temporada con tranquilidade, pero estaríamos unha temporada normal, estaríamos falando de 38 xornadas, nunha destas estaríamos falando de 30, 32, máis ou menos as que se van a disputar. Por lo tanto, empezando en outubro, pois iríamos xustos, pero ben, e, por lo tanto, bueno, vamos a intentar incluir, xa está traballando para iso unha comisión de técnicos da Real Federación Galega de Fútbol para facer as competicións cun modelo distinto, porque, como sabedes, son grupos doblados, o sea, que serán subgrupos, pero vai ser moi competitivo. O que se está avanzando en este momento vai ser moi competitiva, vai haber moita rivalidade, esperemos e deseamos que poida ser con público, e, por lo tanto, bueno, pero todo isto que estou a comentar agora, e como ben vos sabedes, pois é algo que todavía non podemos certificar, porque isto está cambiando constantemente. Galicia, en este sentido, está nun momento óptimo en relación ao que pasou meses atrás e, por lo tanto, ojalá podamos seguir así e poder, de alguma maneira, empezar, pois eso, a final de setembro, principios de outubro, que é todo o que, de alguma maneira, en este momento podemos decir. Os subgrupos é unha das palabras que estamos a escoitar últimamente. Imaginamos que se a terceira vai ser por criterio de proximidade, será así en todas as categorías. O que sí entranos unha dúda no tema da terceira autonómica, porque seguramente, por desgraza, desaparecerá algún equipo, xa é unha categoría que está algo xusta e coxa, como se fan subgrupos nesa categoría, porque o mellor o que hai que facer é o contrario, unificar para que poida sair adiante. Pois sí, neso é, como tú ben decías, Diego, é unha das preocupacións que temos ahora mesmo. Non é tanto incluso xa só deste ano, que este ano quizá máis que en ningún ano, pero é unha preocupación que temos nos últimos anos, especialmente na vosa provincia, en Lugo, en Ourense, en Ferrol, que non temos terceira regional en este momento, na Costa da Morte, e nosotros, nas outras provincias, temos o problema non tan acuciante, pero sí temos un problema parecido, porque os grupos son realmente moi pequenos, non? Entonces, estamos buscando alternativas, sin duda. Estamos buscando alternativas, por eso esta comisión
leva meses traballando e admitindo propostas que empezaremos, eu calculo que a partir do mes de julio, a ir valorando cos clubs, ir valorando e contrastando, porque ao final, por moito que nos fagamos, quen xogan son os clubs, e se eles non están a gusto na competición na cual deben participar, pois creo que nos estaríamos equivocando, non nos estaríamos facendo as cousas ben, e, polo tanto, creo que hai que contar, como fixemos sempre, con eles. Eles son os que teñen a última palabra, pero é certo, Diego, que hai que intentar reestructurar esas categorías, a terceira regional, que é unha categoría importante, a pesar de ser a última, unha categoría moi importante porque é onde entran ao fútbol de competición os equipos. Curiosamente, bueno, pues sí é certo que pode desaparecer un equipo, pero este ano teño unha relación de 12, 14 equipos novos que se van a inscribir en principio, eso parece, nesta próxima temporada 2021, non? O cual nos alegra moito. Eu personalmente falarei cos máximos responsables destes equipos que nacen por primeira vez ou incluso algúns que son recuperados despois de 20 ou 30 anos e é unha ilusión grande que lle fan ao fútbol galego que volvan estes equipos, non? Pero xa digo, estamos a traballar para que ese problema sexa menos problema a poder ser cara á próxima temporada. Falando tamén da próxima temporada, preocupaba moitísimo o presidente o tema do público nas categorías máis modestas do noso fútbol. Semella que vamos poder, veremos con limitacións, ter público por fin. Houve estes días xunta directiva, imagino xa que traballando neses protocolos de cara á próxima tempada. Sí, aí tuvemos ayer tamén unha reunión co secretario xeral para o deporte para abordar este tema, pero eu creo que o tema final a nós neste momento nos coincide bastante ben. Como sabedes, porque non hai competición durante o mes de junio, non vai haber competición durante o mes de julio, non habrá competición durante o mes de agosto e, polo tanto, queremos preparar ese protocolo quizá no mes de julio con perspectivas de saber que é o que pode pasar e vamos a traballar coa idea de que pode haber público. Eu digo que vamos a traballar con esa idea. Outra cousa é que as circunstancias veñen marcadas polas autoridades, hai que ter máximo cuidado e máximo respeto con todo isto, porque creo que nos estamos xogando moitísimo e, polo tanto, bueno, pues nese sentido vamos a intentar facer as cousas ben, non? Ahora mesmo é moi prematuro adelantar calquer cousa e creo que o que toca é, de momento, xa digo, esperar, vamos a esperar e no mes de julio estamos a traballar ahora mesmo coa Secretaría Xeral para o Deporte, pero terémoslo rematado, vamos a deixar que as semanas avancen, terémoslo rematado coa colaboración da Secretaría Xeral pois no mes de xullo. Eu, se me permitides, un par de dúbidas, segundo comentaba Rafael, e tamén da pregunta de Diego, en principio entendemos que sí, que na preferente, por exemplo, na primeira, aínda que haxa subgrupos, serían sempre por criterio xeográfico? Sí, todo parece indicar que iso é unha decisión que temos que adoptar cos clubs, non o vai adoptar só a Federación Galega, que é quen ten autoridade nese ámbito, senón que querémolo facer, sin duda, pois, da mesma maneira, entendo eu, que deberíamos adoptar terceira división, pois debería tamén ser preferente, debería ser primeira e así sucesivamente, excepto en aqueles casos, como aí se falaba, non? No caso de terceira regional e algunhas categorías que tenemos que buscar, estamos traballando en posibles confeccións ao mellor algo distintas ás habituales, non? Por qué? Bueno, porque se trata dun ano excepcional e por lo tanto, bueno, pues vamos a probar con algún proxecto distinto para darlle esa motivación que necesita o fútbol nas categorías máis baixas. E unha desas opcións na terceira sería, por exemplo, no caso de Lugo e de Ourense, suprimila e quedarse, por exemplo, como comentaba, como está agora Ferrol, con segunda, ao mellor con máis grupos en segunda, sería unha opción? Podría, vamos a ver, non é o que máis a veces nos gusta, pero se trata dun ano excepcional e polo tanto, pois, ao mellor igual hai que ir a un formato así. Eu sei que o vicepresidente Carlos Méndez está traballando con Manolo Vilachá como máximo responsable da delegación tamén para ter moi pronto unha reunión con clubs en base un pouco ao que fagamos tamén no resto de Galicia, non? Porque eu creo que debemos traballar de maneira uniforme tamén pensando nos territorios. Curiosamente, a vosa provincia é tremendamente alargada, non? E ten unhas distancias moi importantes, vos lo sabedes ben,
e de aí que nos pasa algo parecido no caso do Ourense, pero con equipos no Barco e en Verín, e tamén incluso hasta na provincia, pois podo decir, de Pontevedra e de Coruña, pero como xa hai máis equipos nos seus alrededores é máis fácil, non? Pero temos dúas realidades en Galicia, que son as provincias do interior e as provincias costeiras, non? E, polo tanto, vamos a intentar, como digo, pois adaptar todo un pouco a esa, e que non se vexan grandes diferencias no que é a confección, sino que sea algo, bueno, pois similar no ámbito de Galicia, coa excepcionalidade que podamos abordar, en este caso, nas provincias, como digo, do interior, que temos que entender que teñen dificultades, non? E tamén, en algún caso, e sendo un ano excepcional, pois probablemente traballemos tamén ao mellor na fórmula de buscar algún tipo de incentivo, non? De incentivo de compensación, porque, bueno, se hai algunha compensación para facer esa competición máis atractiva, pois, desde o punto de vista de que haya que ter un desplazamiento maior e ao mellor de la federación, pois ver, en un caso, en algunha categoría, pois ao mellor temos que buscar esa fórmula, non? Sabedes que estamos a traballar nun modelo de, por exemplo, de Copa de Diputación, onde participamos económicamente a Federación en Lugo e en Ourense, nesta edición, que todavía non rematou, pero xa participamos nesta edición deste ano. Cando remate, se vai a participar económicamente, con premios económicos para os clubs, pois neste caso, a efectos de compensación, porque se trata dun ano moi especial, dun ano difícil económicamente e demais, igual para esas categorías onde ao mellor temos que reagrupar grupos, nas últimas categorías, ao mellor temos que acudir a algunha fórmula para que poder subsistir esos equipos e poder facelo competitivamente e que, de alguma maneira, a Federación este presente. Desculpe, Rafael. Sí. Nada, simplemente meter un inciso, ¿no? Como dicía que aínda non rematara a Copa de Deputación, hai opcións de que se rematen as eliminatorias como están agora, que estaban, non me acordo agora se estábamos en cuartos ou por aí andaba a cousa. No, a nosa idea, no caso de... refírome no caso de Lugo agora, agora falei de Lugo. No caso de Lugo e de Ourense é rematalas dentro do ano. Si pode ser, eu creo que sí, creo que vamos a poder rematalas dentro do ano 20, non van no calendario que inicialmente estaba previsto, pero vamos a rematalas dentro do ano 20. No caso da Coruña non temos, de momento, parece ser, estamos traballando, creo que non van a recibir estes días para traballar no novo modelo que queremos implantar, que está implantado en Lugo e en Ourense, e queremos implantar tamén en Coruña e en Pontevedra, non? Pero neste caso, pois, e para ben, Lugo e Ourense van por diante. O modelo está funcionando, o modelo está gustando, e con pequenos matices, que hai que incorporar a efectos futuros, pero creo que este modelo novo de Copa e de Liga, que vamos a conocer todos desde o principio, cando se empeza a Copa, cando termina, cando se xoga, a Liga exactamente igual, para que todos sepamos cando son os parós e, bueno, ahora empeza a Copa, non, iso sábese desde o principio de temporada, todo vai estar regularizado, os premios tamén son conocidos por todos e creo que nese sentido, eu creo que é unha aportación importante a que fai neste sentido a Real Federación Galega de Fútbol e que, desde aquí tamén, o noso agradecemento á Diputación de Lugo e á Diputación de Ourense, que levan moitísimos anos participando. Pois falando de copas, aproveito, porque temos aí pendente a clasificación á Copa do Rei, Viveiro ou Ribadumia, como se vai facer, que ten pensado a Federación? Bueno, pois iso tamén é unha outra realidade, sin dúda, non? De momento, a Real Federación Española de Fútbol non nos pideu todavía que ese equipo, que de alguma maneira vai a poder disputar a Copa do Rei do ano que ven, do ámbito territorial de Galicia, de categoría non nacional, e, polo tanto, este ano, aínda que a idea da Española é que vai a variar o modelo de formato do equipo que incorporemos de preferente, variará no ano que ven, probablemente, este ano probablemente non o podamos variar, pero a efectos futuros vai a variar, e este ano, sí, habrá que ver, cando a Española non lo comunique, pois como facemos con estos dous equipos, que serían os dous campeóns, Viveiro e Ribadumia, que lle correspondería xogar precisamente ese partido ou esa eliminatoria para un deles acceder a esa fase previa a participar na Copa do Rei, non?
cual, pois, eu creo que é unha satisfacción para todos. É certo tamén, ademais, que non nesta primeira eliminatoria da Copa do Rei, na fase previa, pero sí na seguinte, pois, teñen unhas cantidades económicas moi importantes, teñen, ademais, o aliciente de que lle pode tocar un equipo de primeira ou segunda división, o cual é un aliciente añadido, sin ninguna duda. O sea, que, en definitiva, eu creo que hai todo para que, pois, sea unha eliminatoria moi competitiva e de alguna maneira, pois, a faremos, como digo, tan pronto como a Real Federación Española de Fútbol así nos lo marque. Correcto. Falaba vostede de cousas que van quedar no tinteiro que seguramente a pandemia non deixe implantar. A Federación viña traballando en novos modelos tanto de xestión administrativa para facilitar a labor dos clubes nunha nova mutualidade. Non sei ata que punto vai quedar a bella normalidade ou vamos a apostar por esa nova normalidade. Bueno, aí a verdade que, a ver, estamos traballando en varios eixes, non? Ayer valorábamos como iba a situación dos traballadores, casi 50 traballadores que ten a Real Federación Galega de Fútbol. Como sabemos, levamos ahora mismo, a día de hoxe, 3 meses en un ERTE, o 90% da plantilla. Creo que foi unha decisión responsable. Fomos unha das poucas federacións en España que tomou esta decisión, pero que foi unha decisión responsable, avalada por toda a xunta directiva e de maneira especial por todos os traballadores, non? Pensando nos traballadores, pero tamén pensando que veñen curvas, veñen momentos difíciles e hai que axudar aos clubs. Non quero dicir que isto vaya, de alguma maneira, esas cuantías que importantes de aforro que ten a Federación Galega vayan a clubs, pero vayan a o que poden ir é a flexibilizar e, de alguma maneira, aquelas cuestións que afectan aos clubs, pois, o que é o ámbito de inscricións e demais, hai que flexibilizar porque sabemos que veñen momentos moi complicados, non? Eso no que se refiere a eso. Despois estamos tamén valorando outro tipo de medidas de axudas e de colaboración para cos clubs de Galicia, a ver como somos capaces, non? Eu, xa digo, a mí me gusta estar ao lado do débil, e o débil neste momento, curiosamente, somos todos, non? E son todos os clubs de Galicia, e ver como teñen que ver en nós que estamos traballando para adoptar medidas importantes. E iso o vamos a facer non de palabras, sino de feito. Unha delas era o ERTE, que puxamos en marcha. A outra que de alguma maneira se está traballando e xa está moi avanzada é que vai haber unha reducción económica no coste da mutualidade para o ano que ven. Ahora mesmo está en torno a un 10,5%, o cual é unha cuantía importante, non? Que creo que se merecen tamén os clubs de Galicia polo que pasou na temporada que acaba de rematar e tamén porque na temporada que ven, pois quizá a mellor non sea tan larga. Hai que ter en conta, porque se facemos a cuenta así, alguén podría pensar, bueno, pois a cuenta é rápida, oye, baixarnos todo o que poidades e tal. Pero hai un problema, maiores, que quizá non nos estamos dando conta, que é, bueno, neste caso Galicia ten dous, un añadido e un que ven provocado pola pandemia, que o coste sanitario se incrementa entre un 20 e un 30%. Non só para nós, sino para todas as aseguradoras, para todos os hospitales. Por qué? Porque hai que facer uns controles sanitarios para todas as persoas aquelas que van a ser intervenidas, distintos aos que había que facer antes, que teñen un coste moito máis elevado. Sabedes todas as medidas de ámbito sanitario que hai que adoptar agora para con calquer tipo de cirugía e demais, e, polo tanto, se incrementan. E de que maneira, por lo que nos dicen as aseguradoras e os hospitales, de maneira moi importante os costes, non? A maiores desto, Galicia ten un problema añadido, que non é responsabilidade, neste caso, da xunta directiva, ven da xunta directiva anterior, que alá polo ano 2012 non lle pagaron, neste caso, o acuerdo que tiñen establecido a compañía Aegon, para o cual unha sentencia de noviembre do ano pasado, porque recurrimos hasta o final, hasta en Madrid, que perdeu, neste caso, a Mutualidade de Futbolistas de Galicia, e que nos condena a pagar 1,5 millón de euros que non pagaron en aquel entonces os que firmaron esa póliza no ano 2012. Daquela, se firmaba con aseguradoras de maneira directa a través dun corredor, que ese corredor se marchou con unha cantidad económica tamén importante e demais, pero, en definitiva, agora temos que pagar algo máis de 1,5 millón de euros, neste caso, a compañía Aegon. Por lo tanto, son dous problemas que, como vedes, que a este hai que sumar que na gestión que estamos abordando, pois, vai haber como mínimo unha reducción dun 10 ou 10,5% na cuota do mutualista do ano que ven, en todas as categorías en principio. Pero, estamos aí traballando, terá que verificar todavía
tamén o Consello Asesor que hai en Galicia da mutualidade, que de alguma maneira está citado ou vai a ser citado para os próximos días, na cual aborde precisamente este tema, que é un tema, como vedes, moi importante, que afecta de maneira moi directa aos clubs, porque afecta a súa economía. Tamén é certo unha cousa que me olvidaba, perdonade, estamos a traballar nun novo modelo, que me olvidaba, nun novo modelo que vai afectar a gestión de cada club, non? Que lle vai a forrar, primeiro tempo, e en segundo lugar tamén un coste económico a cada un dos clubs de Galicia, non? É un modelo que estamos a marchas forzadas intentando aplicar cara a próxima temporada e que presentaremos, eu calculo, no mes de julio empezaremos a presentarlle aos clubs para sacar a súa impresión, pero vai a ter un aforro de coste e de traballo para cada un dos clubs moi importante, non? Por iso digo que serán cuestións que, cando queirades, no mes de julio, se nos volvemos a ver, ou cando queirades me chamades e vos contarei, ou vos contaremos polo miúdo, exactamente en que consiste toda esta nova aplicación telemática que queremos poñer en marcha para todos os clubs de Galicia e que vai a beneficiar, porque entendemos que é o momento de facelo, non? Máis digitalización, entón, polo tanto, que chega ao noso fútbol. E se me permiten os compañeros unha máis para vostede, Rafael, que evidentemente a pandemia marcou un poquinho todo e marca todo un pouco estes temas, pero queríamos repescar un tema un pouco tamén no tocante á organización. Falaba anteriormente vostede que evidentemente hai moitos clubs moito máis número de equipo, polo tanto de licenzas, nas provincias da Coruña e de Pontevedra. Non é que se fale moito do modelo competicional, pero si hai algúns clubs, por exemplo, de primeira regional, de Lugo, que contan ou que din que non hai un ascenso proporcional, digamos, do número de equipos. Por exemplo, por caso, poñémonos a primeira regional. No grupo da Coruña hai 2 grupos, si é certo que están organizados en 2 grupos, pero ascenden 3 equipos. No caso da primeira regional de Lugo, ascenden 2 equipos a unha mesma categoría, como sería neste caso a preferente norte. Non sei se iso se fai en base a criterios, como dicía, de que hai máis equipos, se iso é unha certa desigualdade ou como se ve dentro da federación. Digamos que é un tema que leva tempo, non é nada de agora. Sí, é un tema exactamente que está instaurado incluso desde o equipo directivo da Federación Galega de Fútbol anterior, non xa noso, se creou un grupo máis de primeira regional na provincia da Coruña e dai salen os 3 equipos que suben, non? Si é certo que en volumen de equipos, de licencias e demais, os de Coruña, curiosamente, queixanse do contrario, creen que a eles debería pertenecer máis equipos de ascenso, neste caso a regional preferente, a zona norte, e polo tanto, bueno, se nos queixan deso. Eu creo que no caso de Lugo, sinceramente, ahora mismo está razonable. Probablemente este ano non o podemos facer, se o fixemos en Ourense, e queríamos haber feito en Lugo e non podemos. Non podemos porque non nos dou tempo. E, curiosamente, era un modelo que non sabíamos que iba a haber unha pandemia, porque o implantamos a principio de temporada, e no caso do Ourense dou un resultado fantástico, porque eu lle preguntei personalmente nas videoconferencias que teníamos cos clubs e estaban encantados, que era o sistema de playoff, que é o mismo para a provincia de Ourense que a provincia, neste caso, de Lugo, que era playoff de ascenso, que se vai a implantar. Este ano non se vai a poder implantar todavía, pero sí, unha vez que se regularice esta situación, de que ascendería directamente o primeiro e segundo, terceiro, cuarto e quinto xogarían un playoff polo ascenso, non? O cual dinamiza moito a competición, porque, curiosamente, no grupo de Ourense ou no grupo de Pontevedra, pois, curiosamente, calquera equipo incluso pode estar casi no final da temporada para meterse nese playoff de ascenso ou incluso para descender. E eso se aguanta casi hasta o final da temporada. O sea, fai un grupo tremendamente competitivo e, polo tanto, é algo que vamos a cambiar. Como digo, este ano non se podrá, porque haber unha subdivisión en grupos, pois probablemente é máis complicado, pero a futuro é un modelo que funciona moi ben. En Pontevedra está dando un resultado magnífico, en Ourense todos encantados, e tamén funciona nos 2 grupos, curiosamente, da provincia da Coruña, non? E en Lugo, por eso verán ao mellor que, claro, os equipos
é que hai dous ao mellor que van moi destacados, que creo que non foi o caso, porque ao final pois, este ano foi bastante xusto aí, pero habitualmente a mellor suele haber un equipo ou dous que van moi destacados e os que quedan aí no medio parece que non se están xogando nada, non? E nós o que queremos é que haya competición hasta o final, que sea dinámica a competición. E a verdad que eses play-off de ascenso que puxemos en marcha están dando un resultado, como digo, fantástico. E Carlos Méndez e Manolo Vilachá tamén están convencidos que a futuro o vamos a implantar. Como digo, este ano a mellor é máis difícil polo tema dos subgrupos, pero xa digo, chegará e eu creo que Lugo, home, pode haber, xa digo, algunha queixa, pero claro, teñen que, se eu vos enseñar agora aquí como está composta a provincia de Coruña e como está composta a provincia de Lugo, porque ainda poden ver ayer o que é o árbol, de donde, desde terceira división, regional preferente, hasta baixo, veredes que o volumen de equipos para poder chegar a unha categoría como a preferente, creo que Lugo ten unha cuantía razonable, moi razonable, e, curiosamente, a Coruña pois non ten, vamos, polo potencial de volumen de equipos que ten, pois se hai moito máis embudo para poder chegar a unha categoría, pois xa digo, de ámbito máximo en Galicia ou incluso de categoría nacional. Este sistema, entón, sería para a primeira, segunda e terceira regional, non? Sí, alá onde podamos aplicalo, onde haya grupos de 18, que eu creo que é o que temos que ir a futuro. Eu creo que os grupos deberían ser 18, non sei se... Vamos a ver, isto nos trastocou un pouco todo, porque agora veredes que habrá grupos totales de 21, de 22, de 23, que tendremos que subdividir en dous, pero a futuro eu creo que, claro, deberíamos quedarnos en 18 equipos, sería unha... que algo tamén está traballando a Española quería incluso deixar todos os grupos en 16, pero eu creo que 16 ao mellor é demasiado, porque hai moitísimos descensos e o drama do fútbol, como de moitas cousas na vida, son os descensos, verdad? E, polo tanto, creo que neso temos que ir facendo pouco a pouco e de acordo, ademais, e co consenso de todos os clubs. Sempre ten que haber queixas, presidente, senón os houbera non sería isto que... nada, Diego. O fútbol é polémica. Se eu teño dito, o fútbol é igual a polémica. E iso tamén é bonito. Nada, decía Diego e Iván que se non tedes máis ideas he tocado todos os temas de actualidade. Dimos, presidente, cunha serie de preguntas rápidas de sinxela resposta para rematar esta charla. Dicía vostede no 2018 que podería pensar aquilo de presentarse ás eleccións da Federación Española no 2020. Imagino que xa non hai tempo material para preparar unha candidatura, van ser en agosto, así que para esas eleccións da Federación Española en agosto, Rubiales, cambio ou vostede? No, hombre, eu creo que, a ver, Galicia, cando chegou á Federación Española, non levaba ningún tipo de muleta, salimos co apoio mayoritario do fútbol galego e o que nos pedían era cambios, non? En Galicia, eu creo que en 4 anos se fixeron moitísimos cambios, seguramente cometemos errores, eso é impepinable, pero o que pedían, cando eu puden falar cos clubs de Galicia, era, por favor, poñer en marcha reformas, poñer unha mecánica distinta no que é a relación cos clubs, a efectos telemáticos, a efectos de digitalización e a efectos de unhas sedes realmente dignas en toda Galicia. Creo que todo se fixo, aguantamos o tema da mutualidade, bueno, pues, peleándonos moito con Madrid para non haber incrementos, creo que fixemos unha boa labor. Ahora, pues, desde a chegada de Luís Rubiales tamén, bueno, pues, eu creo que eses cambios que nos pedimos no ámbito español, que houbera normas e demais, creo que se están levando a cabo, pouco a pouco, pero se están levando a cabo e creo que nese cambio Galicia se anota, ou se apunta tamén, non? Porque, como podestes comprobar, pois nos últimos tempos creo que hai unha moi boa relación coa Real Federación Española de Fútbol, na cual debemos continuar e creo que neste sentido pois Galicia vai a respaldar sin ninguna duda, sin ningún tipo de fisura, pois a proposta do actual presidente a Federación Española de Fútbol, que é de los Rubiales, non? Creo que neste sentido pois se están facendo, como digo, aquilo que nos pedíamos, que era que houbera normas, que houbera absoluta transparencia e que todo o mundo teña acceso a todo, porque ao final formamos parte dunha gran familia que se chama Todo o Fútbol de España, empezando polo noso, que neste caso é Galicia, non? Iván. Iván, as vosas? Sí.
Bo, entón, nada, falábamos de que evidentemente non son moitos temas de actualidade e ainda poderíamos estar aquí falando moitas máis horas, pero tamén hai que medir un pouco o tempo, que O depois tempo que somos queirades tamén a vosa disposición. pesados para a xente que nos vai ver despois, entón corta antes. Pero nesta liña de pregunta un pouco así, resposta corta ou amplia, como queira vostede, Rafael, non tocamos o tema do fútbol feminino. Vimos que, por exemplo, Liga Iberdrola, aínda que lle queda desmán a Federación Galega de Fútbol, optouse por non continuar xogando esta temporada. Que cree vostede que hai dentro das institucións con respecto ao fútbol feminino? Unha aposta real ou hai tamén bastante postureo? Bueno, eu creo que o fútbol femenino hoxe, eu creo que se pode decir que é unha realidade, non? Hasta un tempo atrás había moitas dudas, si podría entenderse incluso como esporádico e demás, aparecía e desaparecía, e creo que ahora mismo é unha realidade, o fútbol neste momento femenino é unha realidade. Que nos falta para poder chegar á plenitud? Pois que Galicia ahora mismo debe estar, non chegamos había a mitad, ahora debe haber unhas 8.000 e pico de licencias de fútbol femenino, que non está nada mal, verdad? E creo que eso representa pois cerca de entre o 8 e o 10%, e o noso que estamos a traballar é en ampliar eso, non? E o están facendo, non están facendo nós, están facendo os clubs tamén, e o están facendo as entidades que de alguma maneira avalan que o deporte, e neste caso o deporte femenino e o fútbol femenino en particular, pois teña o seu sitio, non? E ademais Galicia creo que o está facendo realmente ben, porque temos un equipo na máxima categoría, temos aí o Friol tamén, pois, creo que dando moitas alegrías na provincia de Lugo. Eu espero que máis pronto que tarde tamén o Real Cruz Celta pois poida tamén ter unha entidade aí e despois todo que hai por debaixo, non? Estamos traballando e nos está dando moi bo resultado, por certo, hai que dicilo, que hasta fai pouco tempo o fútbol femenino era mixto nas categorías base. Ahora mismo xa o fútbol femenino, incluso en categorías base, xa xogan elas solas e, por lo tanto, xa hai competición regulada e reglada en Galicia, o cual, bueno, pois, non sin traballo, Por que digo non sin traballo dos clubs? Porque ao principio, cando empezas, os desplazamentos todavía Galicia é moi grande e, por lo tanto, cando hai poucos equipos, pois costa moito máis traballo. Pero, finalmente, eu creo que está chegando a bo porto e estamos na consolidación do fútbol femenino en Galicia, sin ninguna duda, e tamén en España, non? Bueno, pois habrá que pequenas cousas que hai que mellorar, pero agora o vexo como unha realidade total o fútbol femenino en Galicia e tamén en España, non? E a última, presidente. A bella normalidade da segunda B actual ou a segunda B Pro e a reestructuración que vai provocar? A ver, Galicia no ano 2018 xa pideu unha reestructuración da segunda división B e da terceira división tamén no fútbol español. Fomos nós prácticamente os únicos, a parte de outra proposta que trouxe a española, en presentar unha reforma, non? A reforma que agora se trastocou un pouco pola situación da pandemia, pois a mí en principio me gusta, non? Claro, a próxima temporada, como saben, vai haber 5 grupos de segunda división B e para a seguinte vai haber dous grupos de unha categoría intermedia entre a segunda división A e a segunda división B. Porque, bueno, como se sabe agora, pois a segunda división B sigue sendo un embudo, non? E creo que é necesario, evidentemente, retocar todo eso. Por os datos que nos traslado o director de competición da Real Federación Española de Fútbol, persona que conozco e que é un traballador incansable e, ademais, eu creo que cunha mente fresca e clara para todo isto, pois está poñendo negro sobre blanco o que vai a ser, eu creo, unha competición atractiva, non? Por lo tanto, creo que neste sentido vamos a ter un modelo distinto a corto e a medio plazo na segunda división B que eu creo que vai a beneficiar claramente o fútbol con esas dúas categorías, con esos dous grupos intermedios que van a ser a antesala do fútbol profesional e, por lo tanto, vamos a ver como funcionan, pero eu creo que vai camiño de ten moi boa pinta, non? Por lo tanto, a eses clubs que están aí competindo en esa categoría tan complicada, tan difícil que é a segunda división B,
pois espero que poidan sentirse contentos con este novo planteamento que vai vir a partir de ahora. Pues outra boa pregunta curta sería cantas horas de sono tivo o presidente da Federación estas últimas semanas, pero para non ser tan pesados, como dicía Iván, que a xente que nos está a ver, imos deixar aquí esta charla nunha oriña, que parece un peche fermoso para esta sección de Amor do Stock, esta sección en vídeo de fútbol en Lugo e de fútbol en Ourense que comezou co confinamento. Así que, Diego, Iván, grazas de verdade. Grazas a ti. Grazas a Rafael por o seu tempo. Iso é o que voy a decir, que grazas Rafael Louzán, o presidente da Real Federación Galega de Fútbol, polo seu tempo, creo que en nome de fútbol en Lugo e de fútbol en Ourense, de verdade, damos as grazas por estar aquí este ratiño con nós. Nada, hombre, gracias a vos de todo corazón, porque además vexo tres periodistas con futuro e con ganas, ademais, falando de fútbol, porque algún borsigo tamén de vez en cuando e polo tanto, sei que estás traballando polo ben do fútbol en Galicia. E creo que eso é de reconocer e, polo tanto, o reconocimiento non é hacia min, o reconocimiento é hacia vos, porque, como digo, pois tendes inquietudes pola vosa provincia, neste caso, e polo que sucede en toda Galicia no fútbol, especialmente no fútbol do que menos se fala, porque se fala moito do fútbol profesional, pois temos tristeza todos, porque o Lugo non foi quen de poder sacar adiante ese partido, que era moi importante, pero é certo que o sacou outro día. Todavía nos quedan, creo que 12 finales por diante e bueno, o que deseamos é que o fútbol galego, neste caso, Club Deportivo Lugo, Real Club Deportivo da Coruña e Real Club Celta, pois que os poidamos ter cada un no sitio onde está neste momento, que sería unha magnífica celebración de fin de temporada, xa coa excepcionalidade que levamos vivido durante estes meses e polo tanto, bueno, pois eu xa digo, encantado, porque además eu creo que este é o formato que máis me gusta de estar así, porque eu isto considero como unha tertulia, de verdad, e falando con claridade, non teño nada que ocultar, dixen absolutamente en todo o que penso, non teño nada, como digo, que ocultar, e a verdad que esta foi unha das cousas que probablemente veu para quedarse, non? Xa existía, curiosamente, pero non a utilizábamos, que era este formato. Bueno, non hai que deixar de ir aos bares, tertulia, Sí, esos bares van a sufrir un pouco se non van a salir, pero a mí me sigue gustando, evidentemente, a presencia física, ¿no? De poder vernos e todo máis, que eu estou plenamente convencido de que pronto vamos a recuperar, pero este formato, curiosamente, nos vai a permitir, como nos permiteu xa, poder estar en contacto con todos os clubes de Galicia, porque además non suele fallar nadie. De outra maneira, cando os convocamos, pois, bueno, a min hoxe non me ven ben, e demais, e, polo tanto, para cuestións de decisións importantes, a verdade que vos podo decir que foi unha ferramenta fantástica. Estou moi, moi contento de que todos os clubes de Galicia, porque estuveron todos, prácticamente, a inmensa totalidade dos clubes en Galicia asistiron a todas as charlas que tuvemos, donde eles deron a súa opinión, e a súa opinión final foi a que se adoptou en Galicia, porque maioritariamente decidiron que esa debería ser a decisión final, de que houbera ascensos, que non houbera descensos, e, por lo tanto, estamos contentos, porque, ademais, como digo, trasladamos moitísima alegría a moitos povos de Galicia, tamén trasladamos moita alegría a moitos povos que probablemente iban a descender de categoría e puderon comprobar que non van a descender, que se van a manter na mesma categoría, e, por lo tanto, xa digo, moi contentos de todo isto, a pesar de que, bueno, pues, esta adversidade, esta enfermidade, da pandemia que estamos a vivir, e transmitir tamén desde aquí o noso cariño e aprecio a todas as persoas que, bueno, pues, tuveron que sufrir esta enfermedade ou que incluso perderon, pues, algún ser querido, que bueno, pues, eso máis triste que pode acontecer en este momento, ¿no? Pero gracias a todos os que fixestes posible, pois, estar amenizando, por decirlo así, con tertulias, con charlas, con todo o que podemos facer, a pesar de non poder movernos moito, pois a toda Galicia e no ámbito do deporte e en particular do fútbol. Para todos que traballaron e estuveron aí ao pé, gracias de corazón. Eu xa digo, mañán estaremos na provincia da Coruña a primeira hora e así percorrendo Galicia, que xa temos desde o pasado luns pois unha salvoconduto para estar en calquer punto de Galicia. Pues enchidos de orgullo e de satisfacción que diría aquel ao saber que o presidente da Federación Galega de Fútbol pues tamén segue o traballo de fútbol en Lugo e de fútbol en Ourense. Así que decía antes, un peche pareceume maravilloso co presidente, con Rafael Louzán. Así que, presidente, grazas de verdade e vémonos nos campos, que iso é o verdadeiramente importante. Ojalá así sea. Moita suerte aos tres, que vos vaya moi ben e vos
seguirei tamén, como fago agora, pero vos, xa digo, no mes de xullo, que será cando abordemos xa claramente como quedará o resto, me chamades encantado de compartir con vos como quedarán a composición, sobre todo, desas dúas provincias que, a pesar de ter menos población que Coruña e Pontevedra, son moi importantes para articular todo o que é o desarrollo do fútbol en Galicia, que con eles contamos sin ninguna duda. Moitas gracias e hasta pronto.